Hoxe en Conversas imos falar con Digna, a avoa de Goián. Bueno, Digna, ahora díjame, ¿cuántos anos ten? Teño cento e medio. Cento e medio. E como fixo pa chegar os cento e medio así tan xeitosa, tan boa moza e tan fina? Ai, ala. Bueno, a vida de todos, máis ou menos. Pero traballou moito tamén. Traballar, bueno, como cualquiera do campo, tuve varias etapas por aquí, por ahí, pero bueno, logo aquí, pois, traballando no campo, con vacas, con touras, con jaliñeiros, jalías, eso, e todo, todo, íbamos movendo. Pero secretiño non ten niñun. Secreto, logo, moitos cuidados. Despois de que deixei de traballar, porque xa non podía, pois, hasta a cafilla, vim vaca e cafilla, e cuidarme a toda, porque eu estuve varias veces na residencia, no? Pero salín delas. Bueno, Digna, contenos unha anécdota da súa infancia. Na miña infancia, non me xo que tivera vida rata. Quedou huérfana moi cedo. Con 15 anos, pero por mi madre marchou ao hospital, morreu no hospital. E os 15 anos se quedei con mi padre e dous hermanos. Un algo maior que eu, pero outro pequenito. Quantos anos tiña o pequeno? O pequeno tiña 9 anos cando ele marchou, o gandalo marchou, e logo por ele xa no hospital, pero e logo xeña un colegio que non por ele, e ainda non me dara no colegio porque vivíamos na Jandra, e entonces, claro, era moi lexos para venir ao colegio. E como ele afirmou antes, pois non pude ver ele. E despois que viñamos a vivir no Ratiño, porque un fracaso da vida, pois aquí le veno eu ao colegio, porque xa podía eu leválo aquí, estaba no Ratiño e ele. Quedábale máis cerca. E usted deixou o colegio a primeira etapa, os 8 anos, para cuidar do irmán pequeno? Aos 7 anos, ainda non comi aos 8. Fui aos 7 para a escuela, pero logo, naceu, logo que vai os anos, en diciembre, logo naceu en agosto. E xa me sacaron da escuela. A profesora sempre que me encontraba, le contaba a miña nai, le dicía, mándale niña a la escuela, Luisa, mándale niña. Ella quiere ir a la escuela, pero usted. Dice, mándela, sí señora, le he de mandar, pero... tenía mucho que quedaba en ferias, animales, y claro, marchaba de noche, me llegaba de noche. Y entonces, claro, yo tenía que cuidarlo, también para cuidar a mi hermano. Bueno, Digna, pois moitas gracias por esta conversa. Foi unha conversa moi agradable e queremos darlle as gracias en nome do Grupo San Roquiño por ter colaborado con nós. Esperamos que siga así de guapa outros tantos anos máis. Moitas gracias, pero os anos non se poden quitar de vir eles ou vir a marchar. Bueno, pois moitas gracias, Digna, moitas gracias. Os anos non se poden quitar, están aí. Eso, ropa de feira, outra cousa.